Boa tarde a todos. Son as 19:31 horas, miércoles 6 de agosto. O asunto do orde do día é a convocatoria da sesión plenaria ordinaria do 6 de 8 de 2025 con un número de expediente 2025/G010/000006. Antes de comenzar, vamos a levantarnos, por favor, e guardaremos un minuto de silencio pola empregada da axuda no fogar que falleceu nestes días de atrás. Gracias. No orden do día, na parte resolutiva, o punto 1.1, señora secretaria. Aprobación das actas da sesión ordinaria do 9 de xuño de 2025. José Manuel, Fátima, Roberto, Juan, Xosé Lois. Entendemos aprobada. No segundo punto do día está a aprobación definitiva do proxecto expediente de expropiación Camiño Agrícola entre Brantoas de Arriba e Brantoas de Abaixo. O ditame establece na súa parte dispositiva o seguinte. Primeiro, aprobar definitivamente o proxecto de obra de expropiación polo procedimento de taxación conxunta denominado Camiño Agrícola entre Brantoas de Arriba e Brantoas de Abaixo, redactado polo enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos, Rubén Calvarro Ribadulla, colexiado 30.511, de decembro de 2024, con un orzamento base de licitación con IBE que ascende a 116.670,40 euros, que de conformidade co artigo 118 da Lei do Solo de Galicia implicará a declaración de urxencia para a ocupación dos bens e dereitos afectados. Segundo, notificar este acordo aos interesados titulares dos bens e dereitos que figuran no expediente, conferíndolles un prazo de 20 días, durante o que poderán manifestar por escrito a súa desconformidade coa valoración establecida no expediente aprobado. Sen prexuízo do anterior, advírtase aos interesados de que nos 15 días seguidos á recepción da notificación do presente acordo poderán propoñer a adquisición dos bens do presente expediente libremente por mutuo acordo do Concello de Ponteceso, de conformidade co artigo 24 da Lei de Expropiación Forzosa. Terceiro, entender aceptada a valoración e determinado o prezo xusto definitivamente de conformidade se os interesados non formulasen oposición no prazo de 20 días. Cuarto, publicar o presente acordo no BOP e no DOGA, co fin de que xurda os efectos previstos no artigo 44 da Lei 39/2015 de procedimento administrativo común das administracións públicas para aqueles interesados aos que non poida serlle practicada a correspondente notificación. Quinto, poñer novamente de manifesto a conveniencia de presentar certificacións rexistrais e demais documentos que acrediten a titularidade dos bens e dereitos afectados, advertindo de que o pago únicamente se realizará a favor dos titulares rexistrais do dominio, ou no suposto de fincas que non figuren inscritas, co titular segundo os títulos justificativos do seu dereito completados con certificacións negativas do rexistro da propiedade. No resto de casos, procederase a consignar na Caixa Xeral de Depósitos o importe dos prezos xustos das fincas. Sexto, notificar o presente acordo ao Ministerio Fiscal os efectos do artigo 5 da Lei de Expropiación Forzosa en relación coas fincas das que os titulares non compareceran no expediente, estiveran incapacitados ese titor ou persoa que represente, ou fora unha propiedade litixiosa. Sétimo, contra este acordo que pon fin á vía administrativa, os interesados poderán interpoñer recurso potestativo de reposición no prazo dun mes, ou ben directamente recurso contencioso administrativo perante o xulgado contencioso administrativo da Coruña no prazo de 2 meses. Ben, aquí este asunto que traemos é a aprobación definitiva dun proxecto que o Pleno en sesión extraordinaria do 12 de 8 aprobou para participar na segunda fase
do POS da Diputación. O proxecto denominábase Camiño Agrícola entre Brantos de Arriba e Brantos de Abaixo. O requirimento da Diputación foi contestado en todo o pleno da Diputación da Coruña na sesión realizada 22 de novembro de 2024, aprobou a segunda e derradeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios da Competencia Municipal e no que se incluiu este proxecto. Neste novo proxecto de obras e de expropiación por taxación conxunta para o Camiño Agrícola de Brantos de Arriba e Brantos de Abaixo, redactado polo enxeñeiro de Canles e Porto, Rubén Calvarro Rivadulla, en decembro de 2024, ten un orzamento de 116.670,40. O informe do técnico municipal, o 18 de 2 de 2025, no que se indicou que o proxecto de obras e de expropiación é apto urbanísticamente, xustifica a súa non división en lotes. Manifesta a súa conformidade coa valoración que consta no proxecto de expropiación e indica que o proxecto consta con todas as autorizacións sectoriais perceptivas, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, Servicio de Vías e Obras da Diputación da Coruña, Consellería de Medio Rural. O seguinte punto que fixemos e que abordamos foi a correspondente RC da intervención, que foi o día 13 de 3 de 2025. Posteriormente, un informe de Secretaría o 14 de 3 de 2025. Outra vez, acordo plenario 24 de 3 de 2025 da aprobación inicial do proxecto, publicado no BOE o 4 do 4 e no DOGA o 24 do 4, someténdose a información pública no plazo dun mes, para que os interesados poideran formular as alegacións que considerasen oportunas. Deste mesmo xeito, o 10 do 4 publicouse un taboeiro de anuncios da sede electrónica e co anexo expropiacións e disponibilidade de terrenos no que delimitaban as distintas zonas na ocupación de propiedades particulares necesarias para a execución das actuacións previstas no proxecto Camiño Agrícola entre Brantos de Arriba e Brantos de Abaixo. Ratificouse notificacións individualizadas a todas aquelas persoas que constan como titulares. E o seguinte, o último paso, un certificado da Secretaría o 16 de 6 de 2025, no que se indicaba que non constaban ningún tipo de alegacións presentadas. E hoxe traemos ao pleno a aprobación definitiva do proxecto. José Manuel, ten uso da palabra. Perdón? Fátima, ten uso a palabra. Roberto, ten uso a palabra. Cumprirei co meu compromiso co Grupo de Goberno e cos veciños de Brantoas e votarei a favor da aprobación definitiva. Ben, Juan Ramón. Xosé Lois, temos a palabra. Gracias, alcalde. Ben, estamos a vivir un momento dramático para Ponteceso, con todo o que está pasando coa vaga de incendios. Nos creemos que neste momento é necesario un consenso. Por ese consenso vamos a aprobar todas as iniciativas que se presentan hoxe ao pleno. Imos retirar a moción que tiñamos para falar dos lumes. Consideramos que agora a prioridade é acabar con toda esa vaga de incendios e cando chova, cando podamos con calma debater sobre ese tema, imos a pedirlle ao alcalde que convoque un pleno extraordinario para tratar monográficamente sobre este asunto. É dicir, como podemos facer para conseguir previr este gran problema que temos en riba e que levamos anos tendo en riba, que é o dos lumes, como podemos conseguir axudas para todas as persoas afectadas e como podemos mellorar para conseguir unha prevención máis efectiva. Neste momento, como digo, toca estar unidos, toca unidade, e por iso o PSOE vai a votar a favor de todas as iniciativas de hoxe, e como dixen, nós tiñamos presentado unha moción para falar dos incendios e ímos pedir retirala porque neste momento consideramos que é preciso a unidade e o consenso. Ben. Manifiesto que lle agradezco que retirara a moción. Vale. Esta moción, usted acaba de decir que nos toca estar unidos durante todo o fin de semana. O que fixo usted é desunirnos. Eso teño claro. Todas as súas publicacións durante o fin de semana foron de desunión hacia o pueblo. Todas e cada unha delas.
os seus comportamentos indignos dun membro desta corporación. Indignos. Dillo usted públicamente a xente que lle está levando agua a xente, cando todo o mundo sabía que un campamento base que estaba todo abarrotado de agua, que estábamos repartindo agua correctamente. Na súa moción, eu xa sei que a usted non lle interesa falar disto, pero interesa a mí. Na súa moción, usted fai aquí un alegato de que, como nós non fixemos nada, instar a Xunta, auténticas salvajadas pon aquí. Vou lle recordar unha cousa que usted fixo. E xa pecho este tema. Setembro do 22, ponse encima dunha mesa un plan de hidrantes do Concello de Ponteceso. Aproballo a Xunta, usted só ten que pagar 150 euros de cada un dos hidrantes como enganche e receiten esa axuda. Eu, en cambio, o noso goberno, o 26 de febreiro, non son oportunista, o 26 de febreiro de 2024, fai un ano, fixo a solicitud e dixenlle a Xunta: nós vamos a pagar os enganches, interesa-nos os hidrantes. Eu non fun a Valarés onte. Eu onte non fun a Valarés. Sabe a que me refiero, non? Dígalle a xente como convocaron a xente de Carballido. Usted, máis outra persona que está aquí, como convocaron a xente de Carballido para facer unha reunión co presidente da Diputación. Eso está volando. Sabe todo o mundo que convocaron a xente de Carballido para que o presidente da Diputación viñera a falar cos afectados. Eso é lealtad. Eso non é lealtad, Eso non é lealtad. A mí non me fai falta colgarme medalla ninguna desto. Estuvo onde tiña que estar. Os 3 días que levo neste incendio, estuvo onde tiña que estar. No lume, estuvo onde tiña que estar. Aí é onde tiña que estar eu. Entendesme? E non estaba nin intentando chamar os veciños de Carballido para que viñeran a unha reunión, nin indo a Valarés para facer unha foto. Eu non fun a Valarés, eu nesa foto non vou aparecer. Algún dos que está aquí sí que fochedes a Valarés. Entonces, estou ben, agradezo que queira unidade, recollo, vamos a muerte, pero ojo, a unidade demóstrase con feitos, non con palabras. As palabras é moi fácil dicir na rede social ou en todo o que vos poñedes escribidos nas redes sociales, todo o que decides. Por unha man, un toxo non lle metedes. Non. Ir sacar un veciño dunha casa non o facedes. Non, redes sociales. Iso é o que facedes. Isto, a min dame igual, pero vai vos pasar factura. Tiño claro que vos vai pasar factura. Moita factura, porque a xente boba non pode ser, Non pode ser que temos 3 días no monte, 3 días mallando que a xente, e vos dediquedes a facer publicacións, Entendes? Non, eu non necesito publicacións, eu necesito terra, traballo. Entendes? E aí é onde os quero ver. O día que queiras traballar aquí, eu he de traballar ao teu lado. Pero traballo, non publicacións. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Siguiente punto de orden do día. Sí, un minuto. A proposta de alcaldía para aprobación dos festivos locais para o ano 2026. Esta proposta de acordo establece, primeiro, propoñer ao Departamento Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta de Galicia os festivos locais no Concello de Ponteceso para o ano 2026, que serán os seguintes: 8 de setembro o Faro e 14 de setembro a Barquiña de 2026. Segundo, remitir este acordo ao Departamento Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta de Galicia os efectos establecidos no artigo 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015, polo que se aprueba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e no artigo 46 do Real Decreto 2001/83 sobre regulación da xornada de traballo, xornadas especiais e descansos. Ben, depois de manter reunión cos nosos socios, traemos a pleno festivos locales do ano 2026, 8 de setembro, Día do Faro, 14 de setembro, Luns da Barquiña. José Manuel, temos a palabra. Ben, boas tardes, perdón. Pois non tiña pensado falar no pleno de hoxe,
pero a vista de como empezamos, pois non me queda máis remedio que pedirlles os dous, porque non sei a que ven nin unha cousa nin a outra. Dicir, estaba falando dun punto de orde do día que era, pois, non sei, falar dos avións, e puxéchesvos a falar dos submarinos. Estamos todos os días, todos os plenos, coas mesmas historias. E entonces pedir, que sí, que é un día complicado para todos, non sei a que ven eso dos toxos, non sei a que ven, dicir, eu non podo estar meténdome onde non me chaman, onde, quero dicir, no sentido de que non son a persoa adecuada para andar pagando o lume, non o son. Ao mellor hai 10 anos ou 20, pois sí, que podíamos dedicarnos a estas cousas, porque os lumes antes, cando eu iba para apagar os lumes, pois estábamos os 4 veciños da parroquia. Agora hai uns medios especiais e o único que fai a xente que vai ali é estorbar. Eso teño moi claro. É dicir, vamos a estorbar. Por lo tanto, o que é importante é controlar que o conto vaya a mellor, non que o conto vaya a peor. Entón, se usted se manchou limpando os toxos, pois, ou apagando, pois, tampouco era o seu labor, eran outros. E 4 días festivos, pois, non vou votar en contra, non estou de acordo nos días que propoñen, e como non quero debatir máis, pois simplemente vou dicir que vou votar en contra. Fátima, ten uso da palabra. Bueno, eu agardo que a maiores de... Non vou entrar noutros temas que non sexan os da orde do día, porque senón ao final estamos sempre no mesmo punto e por moito que queramos simular a unión, ao final estamos sempre escenificando o contrario do que queremos. Respecto dos días festivos, eu vou votar a favor, aínda que non se me tivo en conta nesta ocasión, porque aínda que dixo vostede que era por un acordo co resto do goberno e o partido de apoio, este entendo que é un acordo que se sigue mantendo porque así se acordou no pleno do ano pasado e no que tamén se tomou o compromiso de que os anos que o día do Faro, o 8 de setembro, calla en fin de semana, sexa, como eu propuxen, o martes de entroido, o día que se propoña como festivo a maiores do luns das barquiñas. Entón, entendendo que tamén se está respetando este acordo previo do ano pasado, eu votarei a favor. Moi ben. Roberto. Bueno, nós seguimos na mesma línea de actuación, defendemos que, lóxicamente, continúen os da barquiña e, sobre todo, o Día do Faro. Para nós é moi importante que sexa festivo, é a última romería que nos queda, que se está celebrando, debemos resaltar a importancia dela, e máis no día de hoxe, despois de ver como está o Monte do Faro, bueno, temos que facer o Concello todo o necesario para darlle a súa importancia e cada ano temos que facer un esforzo para que esa romería volva a ser a que foi fai moitos anos. Moitas gracias. Juan Ramón, ten a súa palabra. Nada, no camiño dos máis, eu non vou salir do punto do día, solo rectificar o que di Fátima. De feito, nós levámoslo, puxamos ao pleno do levar o día do Faro con nós, do Partido Galego. Cando nós falamos este ano, a nosa petición foi conforme ao que quedáramos o ano pasado na comisión, de que sempre, cando, non me acordo que quedáramos, que era en fin de semana, non habería problema, por a nosa parte non o vai haber, para pasado ao martes de Carnaval, como a concelleira do Bloque solicitaba. E nós seguimos na mesma línea. No outro punto, eu non quero entrar en discusión ni en garras con Indián, só houve un pequeno José Manuel que che pediría que rectificaras, porque dis que a xente, enténdote no contexto no que estás, pero non queda mal tras o día de onte. Foi moi diferente o fin de semana co día de onte. Un contexto que puxaches aí nas palabras queda moi mal, o de que as persoas non fan máis que estorbar.
Eu quería que viras onte, quería de verdad que viras onte o que fixo a xente na aldea. Quería que estuvaras ali, non estorbaba. Pediríache, por favor, que rectificaras ese apartado no que dis que non facemos máis que estorbar. Hai momentos en que non estorba nadie, nadie, absolutamente nadie. E onte eu son dos que considero que se existe un inferno debe de ser algo parecido a eso. E houve a parte alta da costa, se non é a xente, vola. Porque os medios, que despois traeremos aquí, os medios teñen unha dificultad inmensa para chegar á zona da costa. Aí hai un señor nacido na aldea que o sabe perfectamente que me lo pode decir. Non se podían alargar ali ainda que os houbera. E safaron casa por casa, foron safando casa por casa os veciños. Tiña de los que ver como estaban, por non poder mandarlle os medios que non podían acceder ali. Por eso non meto nada no resto do comentario que ti dis. Pero ese apartado molestoume e, por favor, eu pediría que o repensaras. Non é así. Sabemos que eles son profesionales e que eles traballan, son grandes profesionales e nestes días nós podemos comprobar o traballo que fixeron os dos medios. Pero hai momentos nos que facemos falta a todos. E é inmensamente de agradecer. Non sei se teremos anos de vida para agradecerle. Xente que apareciu de todos os lados, que non estamos falando de xente de aquí, apareciu xente de todos os lados. Sin poder chegar a Corme, digoche que quedaron coches no alto do cerro onde estará o tráfico e puxaron a andar pola carretera abaixo. E digochos porque pasaron por diante de min. E esa xente foi o que salvou a aldea, a parte alta da costa. A xente, persona por persona, caldeiro en mano, como antiguamente, batendo con xestas, batendo con un eucalipto pequeno, como puderon, como puderon. Verdaderos héroes. Nada máis. Xosé Lois, temos a palabra. Moi ben, o Partido Socialista, que goberna en moitas administracións, Concello da Coruña, Diputación da Coruña, co BNG, Goberno de España, cando hai unha situación de emerxencia como a que vivimos en Corme, como a que vivimos en Miñóns, en Brantoas, en Balarés, en Cospindo, na Graña, é a nosa idea remar todos xuntos. E nós imos a seguir nesta línea. Neste momento vamos a apoiar esta proposta e non vamos a entrar en ataques nin en reproches. Vamos a seguir esta línea mentras non empeza a chover, podamos recuperar algo de tranquilidade e podamos analizar coa unión do pleno no que estamos, coa unión que podemos solicitar dos que teñen os medios económicos, como a Xunta, como o Estado, como Europa, quen sea, que podemos facer para non volver a estar nesta situación. Pero eu creo que o consenso e a unión é imprescindible neste momento. Por eso nós, neste asunto, igual que no resto dos que trae hoxe o alcalde a orde do día, imos responder con voto favorable, porque creemos que hasta que nos quitemos de encima esta verdadeira ameaza que temos vital, temos que estar unidos e temos que estar todos remando a favor. Ben, eu vou votar, o noso grupo vai votar a favor desto, só faltaría, tal como dixo Fátima, isto está xa máis que falado, vai ser sempre o Faro, e cando non sexa o Faro, como fen falarnos na comisión, será en Carnavales. Eu tamén quero recoñecer que públicamente o BNG en todos os días desta mala suerte que tuvemos durante estes 4 días preocupouse minuto a minuto de como estaba, estás tranquilo, estás ben, como vai a xente da aldea, como vai a xente de Brantoas, pode axudar algo, BNG local, BNG comarcal, BNG do Concello de Carballo, BNG parlamentarios da Xunta de Galicia,
do Partido Socialista, 0 chamadas. Onte, o presidente da Diputación, onte, ás 12 da noite, chamoume o presidente da Diputación. Como tamén eu, en todos os días, estuve falando de Sud Unión, tamén lle quero agradecer ao Partido Socialista que a subdelegada do Goberno chamou e veu, cumpliu a súa palabra, que iba a vir e veu. Entón, estou agradecido que viñera. Pero botei de menos, usted, a máis o señor Eiroa, unha chamada a xente, a Roberto, que estuvo 3 días seguidos traballando, a Juan, que estuvo 3 días traballando. Eu non me vou poñer o de exemplo, se a xente falará se o fixo ben ou mal. Constantino, vale, a moitos anónimos, como dixo Juan Bendito, cantidad de xente que a chamabas e lle dicías, necesitamos cisternas, trouxeron cisternas, xente que dicía, teremos cisternas? Non, teremos cisternas nós, mas vir xente de Vimianzo. Mato, pode vir un de Vallo, que veña. Xente, todo o mundo inquinando o ombro. Pero mangueiras, cisternas, palas, David Rojo, que a súa pala entrando donde le facía falta. Entonces, o voluntariado existiu. Existiu a unión entre o voluntariado e a función pública. A función pública tamén do Estado, sí, señor. Hai que reconocerlle ao Estado que estuvo a altura das circunstancias. O Estado español cumpliu. A UME estuvo aquí onte toda a noite pelexando como animales, vale, pero ao lado da Xunta. Eu descolguei o teléfono. Alguna vez José Manuel dixo aquí que aquí non hai andar aquí chorando, nin plegando. E onte pidín, Pidín, claro que pidín. E non me dá vergonza ningún reconocerlo. Pidín. Eu volverei non facer 1000 veces, se teño que facer, Pero se podo dormir tranquilo, Porque cando Juan Amaseu e máis Roberto estábamos na costa, ojo, que aquilo non é pa calquera, Aquilo non é pa calquera, Que houve de morrer xente, É a responsabilidade do que ten aquí o cu sentado, Onte pasei medo, Xosé Lois, moito medo, Entón, con estas cousas, destes días, joder, non estuveches ben. E jódeme moito, Porque outro día, cando vamos no coche, e te vemos como estabas, aquilo non é normal, Eso non o podes facer. Creo que temos que ser sensatos. E hai días para xuntarse que a xente de Carballido, hai días para facer a reunión que fixeche de Sonte en Balarés, cando está todo o mundo moi jodido, facedes unha reunión en Balarés, vale? Ni incluso tendes a decencia de chamar ao socio de goberno que tendes na Diputación para facer esa reunión. Hostia, que estades na Diputación gobernando co bloque, A mí xa me dá igual que me despreciedes, que me avisedes 15 minutos antes a pasades de min, como a... Facedes ben, non me tendes nada que respetar. Vale, pero que non respetades nin os socios de goberno, joder. Hostia. E depois que pasa? Pasa que non vos respetan. É que é normal que non vos respeten. É que pasades por riba o BNG. Era día onte de facer unha reunión en Balarés? Era onte tan importante ir a Balarés? Tamén digo aquí públicamente que lle de pedir perdón a xefa de protocolo da Diputación, porque me excedín. Estaba tan rebotado que me excedín. Vale? Pero, hostia, hai que saber onde está un, Votamos, por favor. Podo facer unha intervención? Sí, claro. Espera, Roberto. Xosé Manuel, queres volver a intervir? Fátima. Roberto. Quero falar, contarvos por circunstancias, pois estive no posto de mando avanzado e os veciños foron héroes. O técnico, o encargado do dispositivo, o director, dixo directamente aí no punto de mando avanzado que se non é polos veciños, polos tractoristas, que as súas calentas cisternas, eles non serían capaces de haber apagado o lume e as casas se verían e seguramente houbera víctimas. Creo que sei o de todo. El dixo que é a súa primeira vez en todo o seu desarrollo profesional, que leva moitísimos anos, que é a primeira vez que se apaga un lume de categoría 2 sen apoio aéreo. Con eso, creo que o decimos todo que fixeron os veciños non só de Cormes, senón de todas as parroquias cercanas que se acercaron. Son héroes. Muchas gracias. Ben, procedemos á votación. Votos a favor de aprobar os días festivos. Votos en contra. Abstencións. Abstención, entonces. Abstención ou en contra, José Manuel? Ben,
Seguinte punto do orden do día, señora secretaria. Sí. É a proposta da Alcaldía para o pleno de aprobación do POS adicional 2/2025. O ditame, na súa parte dispositiva, establece o seguinte: participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS adicional 2/2025 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen aceptas na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Están os seguintes proxectos: acondicionamento dos camiños municipais na parroquia de Xornes, Camiño en Froxán e Camiño en Vila de Suso, por un importe de 59.420,92 euros. Actuacións na parroquia de Cospindo, renovación do parque infantil do paseo fluvial e renovación da rede de abastecemento da auga no Briallo, por un importe de 67.597,98 euros, e mellora da capa de rodadura dos camiños desde a Bugalleira a Torrieiro, por un importe de 75.376,21 euros, que totalizan en 202.395,11 euros. Aprobar os proxectos das obras ou os pregos das suministracións que non estaban incluídos no plan complementario ao POS 2025 e se relacionan nesta táboa. Resumo de financiamento. Por investimentos novos non incluídos no plan complementario ao POS 2025 está aportado por Diputación 202.395,11 euros, que fan un orzamento total de 202.395,11 euros. Segundo, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade do 2025 se houbera. Terceiro, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación no Concello no plan. Cuarto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada un delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Quinto, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigacións tributarias e coa Seguridade Social. Sexto, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo correspondente expediente. Ben, traemos este punto de orden do día, segunda fase do POS adicional 2/2025, destinalo integramente a obras, e as obras que eliximos cos nosos socios de goberno foron Parroquia de Xornes, Camiño en Forxán e Camiño en Vila de Suso, Ponteceso, núcleo, a renovación do parque infantil e reparación da rede de abastecimento no Couto. E terceiro proxecto, mellora da capa de rodadura na parroquia de Tallo e o camiño que vai da Bugalleira hasta Rieiro. Cando estaba lendo isto, corrame que moitas veces Fátima voten menos e non lle quito razón que isto debería de ser se cadra máis consensuado, pero que foron un pouquiño por prioridades, intentamos ver cales eran as pistas máis dañadas e creíamos que estas que van neste POS eran urxentes, por dicirlo de algún xeito. Entón, bueno, seguro que hai algunha tamén que podría ir a maiores en algún sitio destas, pero agora vamos a apostar por estas, vale? Pido disculpas. Ben, Xosé Manuel, ten orden de palabra. Fátima. Nada, eu xa revisei a lista que as obras que se propoñían e xa traía decidido votar a favor porque de feito recóllense varias das que eu comentei na convocatoria do POS anterior que eran precisas, como a de Rieiro e a de Xornes, entón votarei a favor. Gracias, Fátima. Roberto. Votaremos a favor. Juan. Xosé Lois, ten uso de palabra. A favor, como dixemos. Gracias a todos. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. No
quinto punto do orde do día está o expediente de modificación 16/2025 mediante suplemento de crédito 2/2025. O ditame establece na súa parte dispositiva o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 16/2025, suplemento de crédito 2/25 por importe de 176.673,92 euros, financiado co remanente líquido de tesorería de acordo co desglose da táboa. Segundo, expoñer ao público o acordo de aprobación inicial mediante anuncio no BOC polo prazo de 15 días durante os cales os interesados podrán presentar reclamacións que estimen convenientes. Estas reclamacións serán resoltas polo Pleno no prazo dun mes. No caso de que non se presenten reclamacións durante o período de exposición pública, considerarase definitivamente aprobado o citado dictame, entrando en vigor unha vez cumprido o disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Ben, o que estamos traendo neste punto do orden do día é, coloquialmente, pagar a deuda que lle debemos aos bancos, vale? Nesta anualidade 2025 levamos pagado 177.832 euros e quedábanos pendientes 176.673,92. Con isto que intentamos aprobar ahora, o que vamos a conseguir é que a deuda financiera bancaria do Concello quede eliminada. O sea, quedaremos a cero. Entón, pedimos que cada un exprese a súa vontade con respecto a este punto. Xosé Manuel, Fátima. Eu penso que... Fátima, perdón, teño que ser que me está chamando 112. Sí. Perdón. Para que todos teñan esa información, vale, a Xunta acaba de desactivar o nivel 2, vale, o incendio, ainda que non se considera totalmente extinguido, vale, queda en fase de control, onde van a quedar para o que humedecer as zonas e intentar que ir refrigerando todos os días. A UME retírase ahora mismo, que teñen que ir para Cañiza, porque parece que hai un incendio bastante grave tamén. Vale, seguimos. Como os dicía, o que buscábamos con este punto era intentar deixar a deuda bancaria a cero, vale? Non sei quen estaba no orden do día, non sei, Fátima, perdón. Sí, continuo. Eu, igual que expresei outras veces, estamos modificando o orzamento, quitando cartos de outras partidas, non revisei exactamente de cales, pero estamos quitando cartos que podían ser, que podían destinarse a investimentos, a melloras de infraestructuras e a actividades no Concello, a dinamizar a vida do Concello, a anticipar a liquidación da débeda cos bancos, co cal estamos lastrando o desenvolvemento, entendo eu, o desenvolvemento e o avance do Concello, co cal non estou a favor deste cambio e o meu voto será de abstención. Moi ben. Roberto, temos a palabra. Votaremos a favor, foi un acordo que chegamos, o alcalde así mo plantexou, e como concelleiro pois, teño que asumir a miña responsabilidade e temos que cumprir a lei de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera e por iso votarei a favor. Moitas gracias. Juan, temos a palabra. Xosé Lois, temos a palabra. Imos votar a favor, como dixemos. Fátima, un pouco para intentar modificar a tua opinión. Nas normas de estabilidade, o uso de remanente ten uns destinos concretos. O do primeiro destino que ten é a liquidación da deuda. Entón, por iso tomamos esa decisión. Vale, tiñamos que, recomendado pola interventora, unha vez que o miramos, só podemos destinar a deuda ese diñeiro a pagar deuda. Creíamos que era conveniente liquidala e aproveitamos a ocasión para deixala a cero. Vale, non podemos facer inversión sen antes haber liquidado a deuda. Podes matizar ti, por favor. Sí, bueno, tal y como consta no informe de intervención, dado que tivemos remanente positivo e superávit orzamentario, a Lei Orgánica 2/2012 establece como usos do remanente a financiar a 413 acreedores pendientes de aplicar orzamento, que a día de hoxe non temos. No caso de que chegara alguna factura de exercios anteriores
pois podríase traer no seguinte pleno, porque non se agota o remanente, quedaría un remanente de 179.965,66, polo tanto, o superávit que di a lei orgánica que ten que destinarse a amortizar deuda financeira. A única deuda que teníamos financeira é a do Banco Santander por este importe, os 176.673. Claro, aí vamos a por que temos remanente, por que non se esgotou o orzamento do 2024, por que se lastra o avance en Ponteceso, por que non se agotaron as partidas e por que non se levou iso a investimento durante o propio ano do orzamento sen xerar ese remanente. Agora temos o remanente e agora a única saída é, pero por que chegamos a ter remanente? Non había investimentos que facer para deixar que chegáramos a ter remanente. Eu creo que non é tan simple como a lei agora oblíganos, senón porque chegamos a ese punto, entón vou manter a abstención. Vale. O remanente, Fátima, tela por partidas non ejecutadas, tamén en moitos dos casos, porque o capítulo 1 deste Concello, as plazas, ainda que non estén ejecutadas, telas que dotar igual. Entón, ao final, sempre no capítulo 1 vai nos a ter un sobrante de diñeiro que o movemos ca capacidade de movimento que temos, pero non sempre somos capaces de mover todo o capítulo 1 que queríamos mover, ojalá o poderamos mover, vale? Pero o capítulo 1 ao final, ti tes a plaza de TAPS que a estás dando e non a tes a plaza de personal administrativo, plaza de José Manuel está dotando, plaza de Fernando está dotando, en cambio non tes esa plaza, non tes a plaza de tesoreiro e tela que dotar igual. Entón, ese diñeiro que depois che queda, claro, tes que facer os modificativos de crédito. Acabas o ano con remanentes, claro que o acabas. Ben, procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, seguinte punto de orde do día. A corrección do acordo plenario da cesión da parcela municipal dominio público, servicio público denominada Punto Limpio, Polígono Industrial de Tella. O ditame establece na súa parte dispositiva: primeiro, corrixir o punto segundo do acordo plenario do 27 de marzo de 2023 entre a súa redacción correcta seguinte: autorizar a transmisión da titularidade da Sogama do Ben Punto Limpio Polígono Industrial de Tella con a superficie de 5.030 metros cuadrados, na cal existe unha superficie construída de 345 metros cuadrados, valor catastral de 18.866,70 euros en 2019, adquirida no ano 2023 por compra-venda. O cal consta no inventario municipal de bens coa inscripción e referencia catastral que figura no texto. E reflectir no inventario municipal esta transmisión. Se é de conformidade co texto do convenio, a titularidade do Punto Limpio seguirá sendo de titularidade e competencia municipal. Bueno, aquí, no seu momento, cando se redactou o convenio do Punto Limpio, había unha discrepancia onde por un lado se decía que o Punto Limpio, a propiedade do Punto Limpio era do Concello, por outro lado, onde se decía que a titularidade do Punto Limpio era de Sogama. Cando nos demos de conta? Demos de conta cando solicitamos unhas subvencións e vemos que a titularidade generaba unha pequena discusión. Entonces, por iso se traemos a pleno, e falámoslo con Sogama tamén, de que eles sí que teñen a cesión de uso do Punto Limpio, pero a propiedade do Punto Limpio é do Concello, como así ten que ser. Entonces, é o único que vos pedimos, vale? Votar a favor desto para que quede redactado correctamente e non teñamos problema a hora de tramitar subvencións. Ben, José Manuel, Fátima, Roberto, Juan, Xosé Lois. Imos votar a favor. Ben, votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, seguinte punto de orden do día. Pasamos á parte de control e fiscalización. No punto 2.1 está a dación de conta das resolucións da alcaldía dende número 453/2025 do 4 de xuño a número 633/2025 do 31 de xullo. E no punto 2.7 están mocións non resolutivas, que é a moción presentada polo Grupo Municipal de Apin para a solicitude da cesión dos espazos da Praia de Valarés.
Xosé Manuel ten turno da palabra. Se teño que ler inteira, non estou Vale. No, pero o día. Expresa o que... a idea. Non podo ler. Vale, xa nos damos de cuenta. Entonces, a idea é simplemente que solicitar, si estaba o grupo de acordo, de solicitar que a Diputación ceda ao Concello os espazos que hai en Balarés, os aparcamentos, as de cafetería, o pico itinerar, e que a través dun convenio firmado polo Concello e a Diputación chegou un acordo para que a Diputación poña os cartos para os servicios de mantemento e que o Concello leve a xestión de toda esta zona. Mais, José. Vale. A ver, podemos, calquera, si queren engadirlle calquera tema... Sí, creo que hai grupos que queren engadir, sí, queren facer achegas. Vale, Fátima. Roberto. Si, eu dinlle moitas voltas á moción, vexo-a complicada, vou intentar explicalo. En primeiro lugar, se empregamos o sentido común, e pensamos na economía do Concello, o mellor sería que a Diputación continuara cuidando das instalacións, e deberíamos seguramente ou ben presentar unha emenda para que mellore o mantenimento dos espazos, renove as instalacións e cumpla cas necesidades de veciñanza e licite en forma e prazo a concesión da cafetería, para evitar os graves perxuicios que a falta de licitación por parte da Diputación está provocando na veciñanza dos usuarios de Balarés. Pero, por outra parte, tampouco me opoño á moción presentada e considero que a xestión destes espacios por parte do Concello podría ser positiva para os veciños. Pero, outra parte, temos unha moción moi xenérica, non é específica, non especifica o tipo de cesión. Considero que tanto a cesión como o convenio que se podan firmar ca Diputación da Coruña debe conter informes técnicos que avalen a mesma, especialmente o impacto económico para o Concello. Por exemplo, non recolle a problemática da situación actual das instalacións. Non podemos pedir a cesión de instalacións nun estado lamentable que poderían afectar gravemente ao Concello. Por iso considero que previamente á cesión debería a Diputación proceder á reparación das instalacións e, por outra parte, considero que tanto o tipo de cesión e o convenio a firmar coas implicacións económicas ten que contar cos informes favorables dos técnicos do Concello co fin de chegar a un acordo unánime de todos os grupos políticos no seo da Comisión de Transparencia. Eu hoxe non quero polemizar, eu elaborei aquí unha emenda á moción que vou na ler, por se vos parece ben e que entre todos podamos reformulala se necesario, que sería que o Pleno do Concello de Ponteceso, con carácter previo a solicitar a cesión dos espazos da Diputación Provincial de A Coruña en Balarés, primeiro, traslada a Comisión de Transparencia ao Goberno o debate de se é conveniente para o Concello solicitar que a Diputación da Coruña mellore o mantenimento dos espazos da Diputación en Balarés, que proceda á renovación das instalacións actuais e proceda con eficacia na licitación da concesión da cafetería, ou se é conveniente solicitar a cesión e, no caso de ser así, cal sería o tipo de cesión máis conveniente para o Concello, así como o contido do convenio de colaboración a firmar coa Diputación Provincial, co obxectivo de conseguir un acordo unánime de todos os grupos políticos. Segundo, solicitar a elaboración dun informe que estime o impacto económico para o Concello da cesión, que se acorde na Comisión de Transparencia, así como a viabilidade económica da cesión para o Concello e a súa repercusión nos orzamentos dos próximos anos. Terceiro, que con carácter previo a cesión dos terreos por parte da Diputación se proceda á reparación da totalidade das instalacións por parte da mesma, dado o lamentable estado no que se encontra na actualidade, co obxectivo de evitar, no caso de que acordemos unha cesión, o grave perxuicio económico ao Concello de Ponteceso. Carto, que unha vez cúmpranse os anteriores puntos, que no seo da Comisión de Transparencia do Goberno procédase a acordar por unanimidade de todos os grupos políticos levar a pleno un acordo conxunto para solicitar a cesión ao Concello de Ponteceso dos espazos da Diputación Provincial da Coruña. Ben, Juan, ten uso a palabra. Nós non estamos para nada de desacordo ca moción presentada por API. De feito, cando outro día o dixo, víamos unha cousa razonable. Vexo moi razonable a moción que presenta Roberto, como así falar con el xa. Bueno, vamos coller
un bulto envenenado, non va a ser que a Diputación tamén este deseoso de tirala fora, porque se cadra é sendo costoso para ela. Se vive para a Diputación será, que tal sería para nós para o Concello. Estamos dispostos a seguir para a reunión de transparencia, nós non temos que estar ahora menos en Cuba. Ben, algo máis, Juan? Xosé Luis, ten o uso da palabra. Ben, nos antes manifestamos que íbamos a apoiar as propostas do equipo de goberno para o pleno de hoxe, que queríamos manter o consenso e centrarnos nesas solucións que necesitamos cando pase este perigo. En este momento, pois, é un tema, evidentemente, que require moito debate. Non estamos de acordo con algunhas cousas que está introducindo adiante nesa proposta de enmenda, pero, bueno, como dixemos que íbamos a buscar o consenso e que íbamos a intentar centrarnos no verdadeiro problema grave que temos agora neste momento en riba, eu defendo a abstención neste asunto. Ben, chegados a este punto, bueno, nós o que queremos decir é que, bueno, a proposta que fai APIN carece de informes técnicos tanto económicos como xurídicos. Este fin de semana anterior, creo que foi o festivo, vivimos o que é, falámoslo con Roberto eses días, o que é a descoordinación nosa, mete unha culpa a nós mesmos tamén, que a Diputación, vale? Tuvemos un vertido, suerte que temos teléfonos de contacto de personas que están sempre dispostas a coller o teléfono, colleron o teléfono, era difícil para a Diputación acometer o problema, nós intentamos axudar, puxemos todas as dúas partes, estuvemos falando con Xosé Pena todo o fin de semana, tiñamos un problema importante en Balarés, e agradezco a predisposición de Xosé Pena en todo momento para intentar axudar. Pero a verdade é que sí que é incómoda a xestión de Balarés, porque, claro, a Diputación ao final, os seus servicios, en un servicio de urgencia como foi aquel día, era tremendamente farragoso, era complicado traer xente. Nós, en cambio, pois, automáticamente pusemos o GES a traballar, bueno, ao final Xosé Pena foi incapaz de conseguir unha empresa de cerca que meteron a man, entre todos salimos adiante, pero tal como está a situación chirría, vale? Entón eu creo que é mellor, José, rechazala, levar unha moción ou unha comisión, vale? Estou totalmente a favor de que isto se faga para o Concello, se transe para o Concello, pero, como decía Roberto, de unha forma ordenada, temos que a Diputación ten, claro, xa o dixeches, estou de acordo, hai que intentar chegar a un acordo económico, non podemos coller eso a cañón, porque eso ten un custe moi elevado, nós, esta semana pasada a Diputación non podía facer a limpieza, pediunos que fixeron a nós, e sabemos os días que nos levou facer a limpieza de Balarés, desbrozar, de cortar a erva, entonces, joder, creo que tampouco a Diputación lle estamos pedindo nada que sexa do outro mundo, estamos pedindo sentarnos, que as condicións que pactemos unha comisión de transparencia, que todos digades, oye, formulamos un acuerdo, todos estamos cómodos nos acuerdo, vamos á Diputación, podemos usar, se Xosé Lois se quere prestar, o Partido Socialista e a Fátima, que estén interlocutores válidos nesa mesa, sentarnos con eles, e plantear a opción que dixo Xosé Manuel, que a mí pareceme razonable, pero sí que, bueno, como ben dicía Roberto, baixemos ao terreno e teñamos claro o que vamos a pedir, vale, se vos parece ben, Entón, aquí, a señora secretaria agora vai explicar como é o procedimento, vale, como temos que proceder agora en caso de que rechacemos a moción ou en caso de que aceptemos. Se rechazades a moción, tedes que votar en contra, queda rechazada. Se queredes votar a emenda, verase a maioría que obtén, entonces cambiarase un pouco o contenido da moción e levarase á Comisión de Transparencia. Vale, a pregunta é, bueno, a miña pregunta é,
Se José lle parece ben, poderíamos sacar do orden do día e levar unha comisión de transparencia primeiro e despois volverlo a traer? Se José lle parece ben, Como está pendiente de realmente bastante genérica, non ten informes técnicos, poderíase decir que queda encima da mesa e someter a votación por eso. José Manuel. Que quede decir, encima da mesa, pero é que precisamente o que se trata é de non podemos, creo, non podemos buscar nós así antes de saber nada dos informes técnicos, buscar problemas onde mellor non os hai. Deixemos aberto, preguntemos na Diputación que pasa, se se pode fazer ou non se pode, se queren ou non queren, porque moito que nós falemos e eles tampouco queren, non dixemos nada. Unha vez que teñamos, pero os datos hai que facer, que os datos, por suposto, non os vou buscar, non teño dúbida. Entón, unha vez que teñamos os datos, pois miramos a... Vale. Entón, deixámola encima da mesa. Roberto, Juan, José, Fátima. Vale, deixámola encima da mesa. Facemos tal como José Manuel comentou. Primeiro, se queres, Fátima e Lois, pedimos unha reunión, xa que vos estades neses partidos que está gobernando a Diputación, sentámonos con eles, ou vamos ou veñen, e vemos que posibilidade hai de que nós podamos plantexar un acordo. E depois volvemos a reunirnos na mesa de transparencia e valoramos canto cuantificar o coste que ten absorber eso. É importante que a Comisión de Transparencia que se convoque, porque levamos xuño non se convocou, xullo non se convocou, agora non coincidía prácticamente co pleno, pero ao final imos deixando cosas dos plenos para dicindo que isto que se trae ao pleno era mellor falalo en Comisión de Transparencia, como o cambio do pexón do pleno pasado, por exemplo, que pedía o PSOE, e ao final se non celebramos as comisións de transparencia, ou mesmo se as cousas que saen da Comisión de Transparencia, como o regulamento de participación cidadá, por exemplo, quedan no aire, pois tampouco é moi eficaz. Entón, nada, facer esa puntualización. Moi ben. Eu quería preguntar unha cousa, porque non sei como podría facerse. Eu traía unha moción de urxencia, pero non sei se sería posible facer un pequeno receso para falar fora do que se a presento ou non a presento, na línea de actuación do señor Lois, falalo previamente. Non sei se pode, eu pregunto por descoñecemento, para non ter para que non quede constancia como que quero presentar de urxencia primeiro, falar con vos, por se considerades que hai unha unanimidade para poder presentala. Bueno, o que está comentando a señora secretaria que está fora de plazo. Vale, a ver, as normas temos que respetar a todo o mundo, vale? Sí, pero fui provocado por esta circunstancia que nos está ocorrendo onte, por eso, por circunstancia sobrevenida, por eso quería falar cos grupos por a urxencia que creo que é unha circunstancia excepcional, que deberíamos falalo, se pode ser, porque non houve posibilidad de falalo antes. Facemos unha cousa. Facemos un receso ahora mismo, explícaslle aos restantes grupos que consta a moción que ti queres presentar e depois deciden todos. Perdón? Pero se non se pode... Non, estamos falando que non se pode, pero debido ás circunstancias, vale? Pero sería mellor, non sei... O regulamento di... No, pero quero plantexarvos a importancia... Estivemos hasta hoxe pola tarde, eu redatei na hora, a última hora como pude, porque estivemos... É por esa razón, quero explicarvos que non... O regulamento sí que recolle causa de forza maior que impedirá o registro en tempo. Sí, prevé esa excepción, sí. Claro, por eso quería falalo fora. Podo... Antes, Roberto. Bueno, eu, despois de todo ocorrido, bueno, tamén estuve lendo moito esta lei a lei 17/2015 do 9 de xulio do Sistema Nacional de Protección Civil. Valoraba poñer unha moción de urxencia ao pleno para solicitar
para que o Concello inicie o procedimento para declarar o Concello de Ponteceso como zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil. Isto ven derivado polos danos, gracias a Dios non tivemos danos persoais, pero si os danos materiais, que afecta gravemente as condicións de vida das poboacións afectadas. Se encadra dentro dunha área xeográfica determinada que produciu a paralización de servicios públicos esenciais. Este procedimento serviría para poder pedir axudas económicas a particulares por danos en viviendas habituais. Serviría como compensación ás corporacións locais por gastos derivados de actuacións inaprazables. Serviría como axudas a persoas físicas ou xurídicas que levasen a cabo prestación persoal ou de bens, subvencións por danos en infraestructuras municipais e a rede viaria provincial, axudas por danos en producións agrícolas, gandeiras, forestais e de acuicultura mariña. Temos moito medo o que poda ocurrir cando chova. Provocaría tamén a apertura de líneas de préstamos subvencionados polo ICO, así como medidas fiscais e medidas laborais e de seguridade social, ademais de outras medidas que non veo tempo nin siquiera case a mirar ben. Consideramos tamén que a situación vivida polo noso Concello podría estar encadrada dentro da definición de emerxencia de protección civil ou incluso na definición de catástrofe, prevista no artículo 2.6 da referida lei, que manifesta que é unha situación ou acontecemento que altera ou interrompe sustancialmente o funcionamento dunha comunidade ou sociedade por ocasionar gran cantidad de vítimas, gracias a Dios non hubo, danos e impactos materiais, cuxa atención supera os medios disponibles da propia comunidade. A modo de exemplo de ilustrar a demanditación foi que o Goberno do Estado, hai que agradecerlo, desplazou e mobilizou unidades do 5º Batallón de Intervención de Emerxencias da UME dende a súa base na provincia de León. Asimismo, cúmplese o requisito de que se activou a situación 2 do Plan de Protección Civil da Comunidade Autónoma. Por iso, queríamos solicitar que o Pleno adoptara solicitar ao Ministerio do Interior, ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, ao Ministerio da Presidencia, ao Ministerio de Agricultura e, no seu caso, os titulares dos demais ministerios concernidos para que soliciten ao Consello de Ministros a declaración do Concello de Ponteceso como zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil. Isto foi o que redactei hoxe, agora a última hora, a escasos minutos de empezar este pleno. Non sei se procede, non sei que opinades, se queredes que se presente, se non queredes que se presente, temos que ir todos xuntos en unidade, valorar se podría ser positivo. Eu desde a pouca alexianía con esta lei, que se vos digo a verdade, foi onte cando a primeira vez que alín, de madrugada, estaba no punto de posto avanzado, eran as 4 da mañá e estaba mirando isto, empecé a mirar porque estaba preocupado. Bueno, nada. Ben, estamos fora de pleno, podemos falar libremente. Que pensades, debido Antía di que xurídicamente, debido ao momento no que estamos, que se podría presentar, vale? Entón, José Manuel, Fátima. Esta declaración é o mesmo que a declaración de zona catastrófica? Como tal, eu estuve lendo a lei así rápido, e aparece como zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil. Non sei se tanto o alcalde como Lois, como Juan poden especificar un poquinho máis. Eu saquei unha de redacción da lei de forma textual os apartados que recollen. Eu estou preocupado porque a urxencia é que temos que tomar medidas xa, porque... Apoio a urxencia da moción, estou de acordo no contido, creo que podría salir aprobada, tendo en conta que se cadra hai que agardar para facer esta declaración, porque se sigue, ainda non pechou totalmente, se sigue, pode ser que queden afectados fora da declaración. Non sei exactamente como funciona. Claro, parece ser que hai que facer unha solicitud do Concello ao Ministerio correspondente, neste caso, como hai varios que poden concernir no asunto, e despois o Ministerio debería pedir un informe á Xunta de Galicia para despois poderlo trasladar ao Consello de Ministros. Pero a grandes rasgos. Pero falo de prazos, que o mellor se mañán reactivase noutro sitio, que os novos afectados quedarán fora da declaración ou alguna cousa así, non sei, alguna cousa que puidera... Entendo que o Consello de Ministros como unha zona delimitada ten que primeiro declarar... Estou de acordo, pero que habería que mirar por aí... Claro, o que nos interesa é, isto, como suele tardar muitísimo tempo, é
que se deciden declarala, que a declaren, que tardará o seu tempo, lóxicamente, e despois os perxudicados son os que terán O que digo é que se pode sair o pleno o acordo de que se faga e que o mellor non se inicie o procedimento ata que estea totalmente fora de perigo todo. Sí, eso. Bueno, hoxe pola mañá, cando... Xosé. Ben, nós, como dixemos, imos estar aquí co que decida o equipo de goberno. Entón, nós neste momento, pois, reiterarnos no apoio a todas as decisións que tome mentras siga esta emerxencia, en espera de que pase isto e se poidan facer propostas dos distintos grupos. Eu creo que neste momento non é o mellor que os grupos traíamos propostas, que seguro que o Bloque, que a APIN, que, bueno, os grupos que estamos fora do goberno, sobre todo, que podemos todos traer propostas, senón estar co que diga o alcalde. Entón, neste momento, nos vamos a apoiar o que decida o grupo de goberno. Ben, eu transmitín a Roberto Faimanaco que me parece difícil, pero vamos a apoiar. Pareceme difícil que decreten que Ponteceso sexa zona catastrófica. Pareceme difícil. Hoxe pola mañá fixen consultas, tanto pola miña profesión como por outros lados. Me parece que non temos argumentos suficientes, vale? Pero vamos a pelear. Así mismo tamén temos que acabar vendo os informes técnicos das causas dos incendios, porque hai un incendio do primer día no Couto, que podemos ter unha vía, vale? Entonces vamos a ver, cando se cerren os informes, por onde tira ese informe, vale? Porque tamén podemos facer unha reclamación potente, aínda que nos van a torear durante moito tempo con idas e voltas, pero sí que deberíamos, tan pronto o informe técnico te encima da mesa, deberíamos de posicionarnos a favor dos veciños e que os veciños formulen as reclamacións que estimen para ir contra Naturgy. Vale? Ojo, si é que ao final acaba sendo Naturgy o causante do incendio do Couto. Vale? Entón, nos a favor, vale? Pero hai que estudiarlo ben, e eu insisto, as consultas que fixen hoxe dime que vai a ser difícil. Vale? Vai a ser difícil. Entón, se vos parece, votamos primeiro a ausencia, vale? E despois imos ca moción. Se estamos de acordo todos, por unanimidade, senón eu a retiraría, non a presentaría, lóxicamente, nesta situación. Vale, veña, votos a favor da ausencia da moción que presenta Roberto. Vale, Roberto, ahora, usted o que debe de facer é empezar a traballar, non? Nese sentido, é que nos presente xunto co resto, se vos parece, o asunto, a contundencia do... Bueno, en principio, xa teño aquí. Vale, pero non a vai a matizar. Bueno, creo que xa está redactada. Sí, teño redactado, sí. Pero leches toda a moción? Sí, pero podo volver a lela, sempre. No, vale. Se non, podo deixar unha copia ahora, porque teño dúas copias aos partidos, é aos que grupos. creo que deberían de ter sí, todo, non? Que alean, que máis ou menos sendo isto, poder ver algo tamén aquí. Tú de acordo? Sí, por favor, sí. E nos tamantes aquí. Están liñas. Ben, agora votamos, por favor. Non incluí ningún tipo de manifestación contra ningún tipo de administración, ni entrei en ninguna valoración, salvo, bueno, o que podades ver aí. Bueno, cando acabedes de lela, procedemos a votación.
José Manuel. Sí, procedemos a votación. José Lois, procedemos a votación. Sí, Fátima xa me dou ok. Non só que decide o equipo de goberno, nos imos estar neste asunto, e todo o que se debatiu hoxe a favor. Vale. Ben, entonces votamos a moción que presenta adiante por Ponteceso. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Preguntas e preguntas. Vale. Entramos no punto de rogos e preguntas. José Manuel. Fátima. Bueno, eu tiña varias, pero prefiro deixalas para o seguinte pleno e recibir as respostas que están pendentes do pleno anterior tamén para o pleno seguinte. Vale. E Roberto? Juan? Xosé Lois? Vale, queda levantada a sesión.